altar con plátanos, rosas, galletas e bebidas. É o último ritual de maxia atopado no Morrazo. Nos últimos días tamén apareceron círculos negros en dúas igrexas. Están estes feitos relacionados? Que significado teñen? Meigas fora. Hoxe, no termómetro. 8 minutos do mediodía, pois aquí me atopo cos que máis saben de encantamentos no termómetro. Que tal, Manel, Gloria? Moi bons días. Bos días. Por esta banda, Andrea Fernández, que se nos visita, actriz do Home Perfecto. Como estás? Carlos Corral, benvido. Moi ben. Besos así moi de brilli encantamento. De brillo, hoxe vamos a falar un poquinho de meigas. De meigas, claro, que no Morrazo están intrigadísimos. Que significan eses rituais que están aparecendo pola comarca? Algúns teñen un aspecto un pouco inquietante, pero outros que inclúen obxetos como puros ou alimentos, pois despertan algo máis de curiosidade. A aparición de obxetos e símbolos propios de rituais de maxia está a converterse en algo común na comarca do Morrazo. A pasada fin de semana, un círculo escuro gravado con lume na pedra do chan da igrexa desconcertaba os fregueses da parroquia de San Martiño, en Moaña. Poucos días despois, o suceso repetíase na igrexa de Darbo. Alguén prendera lume sobre unha circunferencia de cinta adhesiva, deixando no chan un chamativo rastro de cinza negra. E aínda que resulten desconcertantes, este tipo de prácticas esotéricas non aparecen só no Morrazo e son máis comuns do que pensamos. Un dos casos máis sonados tivo lugar o verán pasado en Vilagarcía, onde apareceron restos de paxaros presuntamente sacrificados nun ritual de maxia negra. Tamén na mesma época, a sombra da santería asustaba os veciños de Caeira, que nunca chegarían a saber cal era o significado dos altares no Monte da Tomba. Agora, a Torre de Meira convértese no último foco destes estranos ritos. Elementos como galletas, plátanos, un puro e distintos líquidos compoñían un misterioso bodegón, pero tamén outros como unha candea ou unha flor, normalmente usados para facer altares. E ante o desconcerto dos veciños, xorden as preguntas. Cal é o significado deste peculiar altar? Seguiremos sendo testemunhas deste tipo de rituais? Efectivamente, porque este que nos chamou a atención, Tania, pois tiña iso, candeas, puros, galletas, e que non lle faltaba detalle, Tania. Pois sí, Rocío, moi bo día. Como ti ben decías, non lle falta detalle, porque aí o estamos a ver, vasiños con líquido, pratos con alimentos como plátanos, magdalenas, mesmo unha rosa, un puro, coco. Moi bons días, Sergio. Que explicación lle dades a todo isto? Ola, bo día. Pois, en principio non lle damos moita explicación. Pensamos, bueno, pois a xente non terá que facer que vir aquí a montar este tenderete, non? Pero sí que, bueno, hai xente que pode desconfiar que sea algunha especie de ritual ou así. A verdade é que nós non somos moi coñecedores desa temática, pero bueno. Porque vos cando vos atopástedes con isto? Nos, o sábado pasado, viñemos coa Asunta Rectora da Comunidade de Montes a facer unha visita ao monte para un pouco ver os traballos que había e decidimos iniciar aquí na torre previamente os traballos que se están facendo por parte dos arqueólogos e, pois, contemplando un pouco as vistas maravillosas que temos, de repente alguén desviou a mirada hacia aquí adentro e apareceu isto, non? E cando vos atopástedes con isto, que pensástedes? Pois nada, o que te dicía antes, que, bueno, pois primeiro a idea de que ven a facer aquí a xente, non? Que non terá que facer que vir hasta aquí a montar o tenderete, pero sí que xa houve xente que dixo, bueno, igual un ritual, algo máxico, algo así, ou... Porque tamén din que, como ten alimentos, pratos con alimentos, unha rosa e bebida, que pode chamar estes rituais como a abundancia, a prosperidade, non no fogar. Sí, pode ser, a verdade que nin idea, nesa temática non estamos moi postos, pero sí é un ritual un pouco raro, non? Sobre todo pola variedade de elementos que hai presentes. A diferenza de outros que apareceron neste concello recentemente é que non está o círculo oscuro, non? De lume. Non, é algo moi diferente, entendo. A parte os outros son en sitios religiosos e isto non ten nada que ver, non? É a primeira vez que te atopas con algo así?
Exactamente como a estos, sí, pero sí é certo que en algún caso puntual, en algún cruce de camiños ou pistas no monte, ten aparecido algo un pouco máis simple, non? Algún resto de fruta pequeno, algunha flor, así. Pois xa vedes, compañeiros, un ritual un pouco característico, a verdade, un pouco especial, o que non saben moi ben que explicación darlle a este achazo curioso, canto menos. Pois, si, Tania, sen dúbida curioso, a min encantoume esa primeira reacción, Gloria, de dille, Tania, que explicación ten isto? Pois que a xente non ten que facer. Efectivamente, ou ao mellor o que quere facer no monte. Disculpas hai. Xa. A ver, vamos alá, que vamos a facer un ritual, levo unhas magdalenas encima, vamos, de tienda, ni siquiera arfan da casa, pois se lle ven eu a pinta, entendes? Exacto. E ao mellor, bueno, pois pasamos, botamos medianoite ali, bueno, pois está ben, ainda non chove, bueno, pareceme ben. Mira, a min o dos rituais, eso, en concreto por o que ten ao redor, é como moi brasileiro, é moi cubano, máis brasileiro que cubano. Ajá. Ese puro e a comida e o café e normalmente é maxia blanca, non é maxia negra. Por aquí dades algunha explicación, Carlos? Doulle unha explicación totalmente. Isto non é nada novo e ímolos a ver este mes moito máis. Por qué? Claro. Estamos na Spooky Season, estamos na tempada das meigas. Achégase o Samaín. E o Samaín, na cultura celta, eran uns rituais, unha das cousas de como comezou, que eran uns rituais do final da colleita, onde facían este tipo de rituais, en principio, de maxia branca, para chamar a bonanza dos seguintes meses do frío para que as pertenencias e a colleita se foi frutuosa, que chegara todo o inverno. Por qué? Porque estamos vendo produtos alimenticios, non se está vendo nada fora do... Non, bueno, a min todo iso parece moi ben, pero a min eu o do puro Manel non o entendo. No. Eu para min que é O sea, o do puro a min, sácame. E un botellón. Estos son as obras Eu estou un pouco aí. Eu estou un pouco aí, a verdade. Ou foi aí unha cena romántica. No, eu creo que foron para pedirle de salir. De salir. Quedoulle a flor. E gustou nada a cena, porque invitar a cenar con as magdalenas é un plátano. Vamos, mira, vámonos. Totalmente, porque tiña un pouco de todo, galletas por se me ven con fame, o puro por se tal. Estaba como moi estudiado. O Así, vacío. para pedirle de salir. De todas formas, como creo que é maxia blanca, se non tedes moito que facer, eu teño coche no taller, quería que mudaran o miércoles. Teño lá por Pontevea. Si queredes facer algo, eu deixo. E ti, Andrea, ver, ves maxia branca, maxia negra, flirteo, que ves aquí? Eu que sí que estou completamente de acordo que pois a maxia verá que facer con un bon plato de sargadelos ou de algo que ese plato de plástico non, eu penso que Moi non ten improvisado nada. todo, moi improvisado todo. Sí. Ten toda a razón, Andrea.